Eu non evoluciono moito, porque sigo coas mesmas normas de cando acabei a carreira. Pero, home, hai cousas novas, claro, eses 4 ou 5 anos que fai deso, eu traballo todos os días, porque me gusta moito traballar, fixen cousas novas, entonces teño cousas de hai 60 anos e teño cousas de que acabei a semana pasada. Me gusta moito o oficio que levo toda a vida, facendo isto, non fixen outra cousa nunca, estou satisfeito co que fago, porque fago o que quero, non me obriga a nadie. Se hai unha cousa que non me gusta, rechazo, non a fago. Nese aspecto son bastante feliz, non? Estou contento con a miña profesión. Pois é unha fusión que eu creo que é bastante natural, porque eu tamén teño un punto de vista bastante romántico. Os cuadros están basados en paisaxes, inda que son completamente distintos, porque son colores e texturas que nada teñen que ver coa escultura. Ese contraste que fai que unha pintura e unha escultura non teña nada que ver, neste caso sí que vexo que lévanse ben. Isto saliume dunha protesta que quixen facer, que estuve buscando dos materiales que foran distintos de color e de textura e que podían xuntarse e vivir xuntos e facer unha obra común e tal. Entón, eu quixen facer unha especie de corte de mangas ao racismo. Collín dous materiales completamente distintos, pero que descubrín que funcionan moi ben, que son distintos completamente de textura, de forma, un hai que tallalo e outro hai que fundilo, pero que poden facer unha vida común e xuntas, este caso que están aí escoitando as patadiñas do fillo que van ter. A verdade que é moito traballo, non? Porque hai que facer unha cousa e despois a outra, é bastante latoso, pero eu estou contento con haber feito isto. Estou contento por expoñer con meu pai, porque é unha oportunidade bastante importante para min. Levamos tempo xa traballando xuntos no mesmo espacio e tiñamos ganas de enseñar as cousas. Un pouco así o traballo que facemos os dous xuntos, e hai poucas oportunidades xa de expoñer así nun espacio así como este e con tanta cousa que hai aquí. Pois a mí fixeme moita ilusión, porque somos pai e fillo, pero na arte somos distintos completamente. Sabes que fai abstrato e eu fago un realismo meu, figurativo e tal, pero me fai moita ilusión porque traballamos casi xuntos, temos un estudio xuntos, nos vemos todos os días e temos moita boa relación, non?